Fillos do Océano é o título da exposición de fotografías realizadas por Javier Teniente, que dende esta mañá e durante todo o mes de setembro se poderá visitar na Casa de Cultura Ramón Martínez López de Boiro. A mostra é posible grazas á colaboración entre o Concello, a Banca e a Fundación. Trátase dun proxecto que documenta con fotografías realizadas en diferentes lugares do mundo a forma de vida da pesca artesanal. En definitiva, en palabras do propio autor, é unha homenaxe aos homes e mulleres que viven do mar e para o mar. Este proxecto nace dun proxecto anterior do ano 2001 que se chamaba Mans Salgadas, no que Javier Teniente se recorre as costas galegas fotografiando a xente que vive do mar. Unha vez que realiza este proxecto, pois el dá un paso máis, pois recórrese, como se podedes fixarvos un pouco logo nas cartelas, parte do planeta, fotografiando a esas xentes, a eses homes, a esas mulleres que viven por e para o mar, mostrando aquelas formas artesanais de pesca. Esta parte é importante porque todas as formas de pesca que se ven recollidas nas fotografías son formas de pesca que respetan o mar, que é moi importante, son formas de pesca selectivas. E isto fai, non, para... pois para que reflexionemos un pouco, non? Na nosa forma de consumir o mellor, e tamén en contraposición pois, a eses grandes barcos de cerco, a eses grandes buques que arrastran con todo, que onde non hai ningún tipo de selección, e arrastran con todo o peixe, con todos os fondos mariños que le encontran no, o seu paso, non? Dende o Concello agradeceron tanto á Fundación como á Banca o feito de ter escollido Boiro para poder acoller esta exposición, que ademais está moi vinculada á tradición mariñeira do municipio. Eu creo que o contido desta exposición, sí, a xente do mar, como vila mariñeira nos ten que facer reflexionar. Creo que é unha exposición para visitar, disfrutar e aprender e concienciar, que creo que incluso é unha labor didática moi importante incluso para os nosos cativos. Os que temos que amosar a importancia do noso patrimonio marítimo e económico para nós. A mostra permanecerá aberta ao público ata o próximo día 3 de outubro.